É triste o que penso, moi triste pensar que ten que haber unha revolta o mundo inteiro. Ten que cambiar. Canto teño, canto podo gastar, can donde podo ir, de Lugo hasta Tui, eh? e estaban un tanto se si chegaban o número de xente que podían meter no pozo. Por que meter no pozo? Eh? E non pasa nada. E non pasa nada. Porque neste país nunca pasa nada. Se colle o diñeiro como se colleras gras de, de trigo. Fulano de tal alcalde de non sei que roubou tal... Levouse, non? Levouse unha cantidade para... Para que? Donde estamos? Despois falaban dos roubos antigamente dos xitanos, non? Dos cíngaros. Son o mellor que temos en España en este momento é verdadeiramente impresionante. Non? Eu non podo perdoar, sobre todo, que enganaran a xente de 80 anos para arriba, non? Porque hasta esa edade te sobe suficiente forza para dicir moitas cousas, pero que te digan, vas a ganar un 7% máis que, fíxate, para mí, con ese dinero que tes, un 7% unha cantidade imponente. Enganados absolutamente e sin solución. De momento, ninguén se molesta. Estos pequenos entes maravillosos de Cangas, por exemplo, que se levantou aquí en Vigo tamén, pero bueno, eso tiñen que empezar a tiros. E como é posible, como é posible que dera o visto o o Banco de España? Non se concibe. Que entidades bancarias de cuspedriños de arriba se equivocaran, pero que o Banco de España dera vía, vía aberta a esta canallada. Eu non podo comprender. Ou sou tonta, ou volvime tonta, ou non comprendo nada. Eu que creo que teño a cabeza con 86 anos que vou cumplir privilegiada, xa, sin traballo, con un diñeiro que aforrara, que ora me levaron, absolutamente un timo asqueroso e repugnante, porque as grandes empresas de, de banca A estes pobres que este eran satélites de unha compañía, directores, eh, se creían grandes directores de caja de aforros pequeninha, engañaronme, eh, por suposto, engañaron a montones de xente. Vamos a ver que fan con Non somente me sinto enganada, sino que como un país, como noso, eh, de xente medianamente inteligente, deixa pasar, como se si non pasara nada, ¿verdad? este engano asqueroso e repugnante, eu digo con todas as letras, a unha persoa que cumprira xa os 80 anos cando me ofreceron isto, enganada.